Pois tío, eu vexo clarísimo. De verdade. Que non sei como non eres quen de poder velo. Pois non o vexo, A ver, home, explícamo de novo. De acordo, pero presta atención, vale? Mira, fundimos en negro. Estás entendendo? Que si... Fundimos en negro. A historia comezámola cunha voz de muller así moi suave. Así como moi mística. En plan Señor de los Anillos. Ano 2025. Despois do virus asasino que arrasou media humanidade, por algunha razón descoñecida, só os consumidores de haxix sobreviviron. Nestes momentos, todo ser humano vese na obriga de consumir un mínimo de cantidade diaria para poder sobrevivir á praga mortal. Os máis pobres, abandoados de toda a fortuna, teñen que empregar todos os medios ao seu alcance para non perecer dun xeito terriblemente doloroso. A súa única opción é roubar as plantas que cultivan os homes amarelos, unha nova etnia en Misericorde que domina toda a produción de cannabis e se caracteriza por non ter compaixón por ninguén. ¡Vimos! ¡Vimos! Para aí. Ou sexa, a ver se me entero. Resulta que a mitad da humanidade está viva porque fuma canutos, non? Tens razón. Fijo que fumo máis da mitad. Mira, escoita un momento. Collemos unha musiquilla chula. E resulta que temos a unha rapaza na oficina acabando a xornada de traballo. Pero non lle fagas caso. En serio, verón. Sí, pero... Veña, anda, que teño prisa. Sí. Bueno, veña, sí. Nunha hora xa está. Venga, chao, paro. Chao. Sí? Hai alguén? O cloroformo non é demasiado original, non? Non é demasiado original, non? O da epidemia mundial. Pois ti tamén eres original de carallo. Por que non me deixaste rematar? Por onde iba? Por onde iba? Ah, a bolsa. Os dous tipos chegan a un páramo, miran para atrás e cree que xa non lle sigue. E paran a descansar un pouco. Despistámolo. Coido que sí. Como estás? Ben. E a planta? Non tan ben. Aguanta. Merda, vamos! E digo eu, por que se sobreviven os consumidores de cannabis? Pois polo colocón, ou polos alcalinos eses, que máis dá? Iso é de menos. Non é curta, non é de menos. Todo ten que ser verosímil, e o máis importante é o guión. E agora déixame falar, que me cortaches antes. A mí esa escena de andar polo monte soname un pouco, Eu só aproveito o que temos.
Aquí o que temos é monte, non? E a praia que? Non temos praia? Quen vai coller medo na praia? Pois pode ter medo a auga, a area ou as fanecas bravas como a min. Fai favor e deixa de poñerme peros. Onde queda? A pobre rapaza que bota a correr por o monte, despavorida. Acabar, pesado. Tío, é que non pasa nada novo. Nada. Peña non se vai divertir nada. Non todo divertirse, non? Tamén podes contar unha historia. A ver, contame o teu final aí, artista. Escoita. Esta vez a persecución non vai moi lonxe. Cando parece que chegan ao lugar seguro, pode ser. Non pode ser. Non pode ser. Non pode ser. en fin. Polo menos telo claro, pero eu non acabo de ver. Eu non acabo de velo. Pero vamos a ver, como carallo pensas ti acabar a túa? Que vas facer ca túa rapaza? Non sei, matala ou algo así, non? Mira, curmán, cando as cousas non queren sair, non hai que facer. Así que non facemos máis a máquina. Tamén tes razón. Xa non nos quedan neuronas para isto. Xa está todo inventado. Xa che digo. É unha lástima, Tiña gana de facer algo original. Anda, trae pa cá. Que non vai haber unha epidemia desas das túas. But if I had your face